Ben, boa tarde. Decía Paulo Freire que a educación refaise constantemente na praxe, para ser ten que estar sendo. E nesta crise, creo que tanto ao profesorado como ao alumnado, como as propias familias están sendo, non? E están tendo que refacerse e adaptarse a un contexto para o que non estaban preparadas, e eu creo que tamén é motivo de recoñecemento o importante traballo e esforzo que están realizando tanto a nivel educativo como a nivel familiar, profesorado e alumnado, e que é importante recoñecelo nunhas condicións tan difíciles, ademais, como as de confinamento, e que está claro que eso interfire na actividade educativa. Mais lamento, conselleira, decirlle que cremos que nesa labor a Xunta non está sendo tan eficiente como debería nesta circunstancia, non? Hoxe vimos aquí como se criticaban por parte do Goberno que outros gobernos tomen decisións erráticas, non? E que se rectifiquen a sí mismos, e nos estamos de acordo con que os gobernos deben de intentar acertar, pero tamén recoñecer a propia Xunta que neste proceso no ámbito da Consellería de Educación se tomaron decisións erráticas, por exemplo, en relación coa presencia dos docentes nos centros de ensino, onde en poucos días primeiro se lles obrigaba ao profesorado a acudir ao centro, despois se obrigaba ás equipas directivas e finalmente deixaron isto na decisión non das direccións de ir ou non ir. Vimos aquí que non había certezas. Tamén nos parece que a Xunta na Consellería de Educación non acertou en temas como a defensa das propias competencias de autogoberno que temos, e en algunha ocasión nos deu a sensación de que había unha fuxida constante das súas responsabilidades, non, até o extremo de que en algunha declaración, algunha nota de prensa da Xunta de Galiza parecía queixarse porque o Goberno central non interviña as competencias que en materia educativa temos no noso país, e desde logo creemos que iso debuxa non un Goberno que non quere responsabilizarse das súas competencias, o que é grave en calquera circunstancia, pero moito máis nunha situación como esta. E por último, nós durante estes días en que durou a pandemia botamos en falta diálogo por parte da Xunta. Hoxe anúnciase que mañá van a manter unha reunión co ámbito sindical, benvida sexa, porque levan 40 días reclamando que a Consellería os escoite, e nos creemos que isto non debe quedar nunha xuntanza puntual, senón que debería de manterse unha mesa de diálogo coa comunidade educativa onde estén aos representantes do profesorado, tamén as AMPAs, o alumnado, para abordar conxuntamente as medidas que hai que adoptar no inmediato e no futuro, porque isto acaba de empezar e vai haber que tomar moitas decisións no ámbito educativo. E preocúpanos que hoxe vostede non exercera un pouco por lo menos de autocrítica a respecto de que está pasando coa labor educativa, porque non é certo que haxa unha situación de normalidade unha vez que se decretou a imposibilidade de asistir ás aulas. Non coñecíamos un estudio feito pola CIG hai moi poucos días, que se publicou o 20 de abril, no que se estaba poñendo precisamente de relevo os problemas que se estaban producindo no ámbito educativo por causa do confinamento. Hai un problema moi grave que defenda digital, que non se dá só no rural, que é un problema que se dá tamén nas cidades, e onde víamos como as desigualdades socioeconómicas, as preexistentes e as creadas por esta crise, están dificultando o acceso á educación por parte de moitos nenos e nenas que non poden seguir as aulas por vía telemática. Estamos falando dunha enquisa realizada a 6.352 docentes, onde nos din que o 61% do profesorado afirma ter problemas para conectar co alumnado pola fenda digital. No rural, en moitos casos, por falta de cobertura, pero tamén no ámbito urbano se dan problemas, pois porque hai familias que non teñen esa cobertura, ou porque hai moitas vivendas, moitas casas, onde só hai un ordenador que se está utilizando para teletraballo por parte das nais ou dos pais, e mesmo porque a situación derivada da crise, con ERTES, con despedimentos, fai que en moitas casas a situación sexa realmente grave e que sexa moi complicado o acompañamento educativo.
negativo, non? De feito, di este estudo que só un 10% das aulas rexistra unha participación maior do 90% do alumnado e que o profesorado di que en máis da metade das súas aulas participa menos da metade do alumnado. Por lo tanto, estamos vendo unha situación que nos deixa en evidencia que o ensino público deste país non estaba preparado para unha situación así. Non estaba o alumnado, non estaba o profesorado e tampouco estaba a Xunta de Galiza. E os medios que se dispuxeron, vostede ten que recoñecer que non son suficientes, non? Puxos en marcha unha medida de distribución de 1000 ordenadores que saben que non chega para cubrir ningún 3% da demanda que podría haber neste ámbito e que ademais vostedes obrigaron o profesorado e as equipas directivas a decidir quen o recibía e quen non. Eu non sei se tivo ocasión de ler unha carta aberta que publicaban na revista Luces, onde literalmente unha profesora decía que a Consellería decidiu mandar a cada centro un total de 3 ordenadores portátiles para repartir entre aqueles alumnos que non teñan medios para seguir as clases por internet. No meu centro xa fixemos reconto, son 30 alumnos sen ordenador, sen conectividade ou sen ningunha das dúas cousas. Faremos como cospetese a eles, rifarémolos a ver quen son os 3 alumnos afortunados aos que lle toca aprender durante o confinamento. Tamén creemos que houbo deficiencias á hora de aportar material e recursos para o profesorado, non? De feito, a maioría do profesorado di que a adaptación das tarefas pois foi realmente ben con outro profesorado, ben a que tiña o propio centro e en moita menor medida fora do centro. E con este panorama, neste momento hai 4 cuestións que nos preocupan. A primeira, conselleira, é que vai acontecer coas avaliacións. Nos creemos que a Consellería ten que establecer criterios que sexan claros, equitativos e realistas. Nos estamos de acordo con que hai que dar por rematado o curso a nivel de avaliación, non o curso ten que continuar, pero sí que a nivel de avaliación o curso tense que dar por rematado na data en que se paralizaron as clases, que hai que favorecer esa promoción de curso e que en todo caso as excepcións teñen que fixalas os equipos docentes en función da evolución do seu alumnado ao longo do curso, ciclo ou etapa. Tamén nos interesa saber como se vai iniciar o curso 2020-2021, porque está claro que ten que haber unha adaptación. Vanse a traspasar os contidos que non se deron para ese curso, que medios, que medidas de contención se van a prever, cales son as previsións que ten a Xunta de Galiza nese ámbito. A terceiro tema é que nos parece importante que se aclare cal será o contido avaliable nas probas de acceso á universidade para o alumnado de segundo de BAC, porque hai unha enorme incerteza e preocupación entre o estudantado, porque, como todos e todas podemos entender, esta é unha situación que é moi importante no seu desenvolvemento personal, profesional, no seu futuro. E, por lo tanto, creemos que é importante aclarar isto. A cuarta cuestión, afortunadamente, xa nos la aclarou vostede na súa intervención, e estaban dicindo, e anuncia que van a trasladar a convocatoria o 2021. Nos llevábamos semanas pedindo que esta decisión se adoptara porque parecía de sentido común que iba a ser imposible xuntar 20.000 persoas con seguridade nun mesmo espazo e que, polo tanto, a marxe de outras consideracións non tiña sentido seguir coa OPE. Sí que creemos que hai que adquirir un compromiso coas persoas que están preparando estas oposicións e co propio sistema educativo galego. Nos, como BNG, asumímolo e é que en 2021 hai que trasladar a totalidade das prazas que estaban nesta convocatoria e sumarlle as que se permitan pola taxa de reposición. Ese é un compromiso polo que apostamos desde o BNG. E tamén nos gustaría, señora conselleira, que se tomaran algunhas decisións que corresponden á Xunta de Galiza no ámbito do sistema universitario. Sabemos que esta crise deixa a moitas persoas nunha situación dramática. Os datos que nos dan de como lle vai afectar o PIB e o emprego poñen os pelos de punta e nos creemos que hai que favorecer o acceso á universidade de todo o mundo. Por eso creemos que para o curso 2020-2021 non debería de haber taxas nas universidades
universidades públicas galegas, é dicir, que se suprima o acceso ás taxas e que se faga un esforzo excepcional para que calquera persoa que queira ir á universidade teña opción, incrementando a cuantía das bolsas e incrementando tamén a cantidade que se lle vai ofrecer aos galegos e ás galegas. Pensamos que son medidas xustas no medio dunha crise nas que nos creemos que o sistema educativo público se fai máis necesario que nunca e que temos que reforzar precisamente ese carácter público e favorecer que cumpra unha función esencial para a sociedade e é formar a persoas libres e persoas que contribúan ao benestar do conxunto da sociedade galega. Por a miña parte, nada máis, moitas grazas.